A Praza do Corgo é un dos principais puntos de referencia na vida do Grove tanto para mecos como para visitantes, pero tanto uns como outros ao atravesala teñen que facerlle fronte a numerosos danos, fochancas, plaquetas rotas, desniveis e moitos remendos. O alcalde da vila recoñece o mal estado da zona, explica que Portos de Galicia é quen ten a titularidade da esplanada, polo que insta o organismo dependente da Xunta a que interveña. A situación da Plaza do Corgo a día de hoxe é lamentable. Levamos moitos anos intentando facer melloras en esta plaza e entendemos que a día de hoxe isto é propiedade de Portos de Galicia, así non lo ten trasladado o propio presidente e a propia conselleira do Mar. Isto é propiedade de Portos de Galicia e nós o que lle estamos demandando a Portos de Galicia que faga xa unha actuación integral do que é esta esplanada. Segundo explica o rexedor, esa mellora non superaría os 80.000 euros. Neste punto, o Concello podería escoller dous camiños, ou ben solicitar a Portos permiso para que sexa o Executivo local o que faga a mellora, ou ben que sexa directamente Portos quen lle faga fronte ao custo do proxecto, que Cacabelos aposta por esta última opción. Portos ten que facer tamén algunha actuación para mellorar toda esta zona. Que nós levamos moito tempo, de feito hai 2 acordos plenarios unánimemente por todos os partidos políticos do Concello de Grove, hai 2 acordos solicitando a desafección de toda esta área que xa non ten sentido portuario, porque o porto está moito máis alonxado. Estamos lle pedindo a desafección a Portos de Galicia desta cuestión. Nos contestan que iso é totalmente inviable. Bueno, pois se é inviable, faite cargo do teu. É o que lle estamos pedindo, creo que tampouco é unha cuestión tan exagerada. A espera de algunha novidade neste asunto, o Concello vai continuar con outras melloras na contorna da praza. Unha delas é o desdobramento da rúa que vai dende a Confraría á Rotonda das Garzas, mellorando tamén as beirarrúas. Despois de meses agardando pola autorización, o proxecto vaise acometer despois da Festa do Marisco. Vamos a facer un desdoblamento do actual carril que hai, un desdoblamento para ter un doble sentido, mellorar toda esta zona acera de aquí, facer badéns para a seguridade vial, para reducir a velocidade, vai a ter un punto de recarga para coches eléctricos, para adaptarnos ao século XXI e, polo tanto, é unha mellora moi importante na estrutura da circulación de tráfico, do tránsito de tráfico de todo o Grove. Para nós é unha actuación clave. O Concello tamén traballa para instalar nesta zona un parque de skate. Polo de agora, ese proxecto está á espera de recibir o visto bo de Portos.